Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno do día 4 do 12 do 18 coa seguinte orde do día. Parte resolutiva, punto número 1, aprobación se procede a data da sesión ordinaria do 6 do 11 do 25. Queda aprobada. Punto número 2, aprobación se procede de requeñecemento extrajudicial de crédito 2025 /4, proposta 2025/G006/000456. Pasolle a palabra ao concelleiro de Facenda. Ola, boa tarde a todas e todos. Bueno, o asunto do recoñecemento extrajudicial de crédito 2025/04 pois é co obxecto de imputar ao orzamento de 2025 os seguintes gastos. As facturas que están na relación por importe de 60.997 euros con 32 céntimos. Son gastos realizados no ano 2024, pero nos que as facturas non se tramitaron por ser presentadas no exercicio 2025. E algunhas, pois, incluso presentadas agora no mes de outubro. Entón, por eso se tramitan agora. Partido Popular. Sí, boas tardes. Bueno, mire que lle preguntamos a anterior concelleira de Facenda cando nos trouxo os expedientes desorbitados de recoñecemento extrajudicial de facturas de máis de 2 millóns de euros, casi entre todos os que trouxeron levan vostedes imputados a este orzamento 2,5 millóns de euros. E nos decía que non había máis facturas, non? Mesmo que no ano pasado nos decía que non había máis facturas. E así foi pasando o tempo, o Partido Popular votaba a favor, o Partido Socialista, obvio que tamén, e a situación económica deste concello é nefasta e cada día máis. Pero o novo concelleiro de Facenda, porque aquí dá igual, mentre estén vostedes, dá igual, desastre absoluto. Non sei se facendo un compendio de goberno, poñendo outro partido, pois sería mellor. Bueno, teñen unha concelleira que de outro partido que o mellor asumindo, pois o faría mellor que vostedes, os do Bloque Nacionalista Galego, que é un auténtico desastre. O novo concelleiro tamén nos dixo, non existen máis facturas. Mire, eu podo entender que non é o caso que aparecerá por aquí unha factura de electricidade, que xa tería máis que fichada o voceiro do Grupo Socialista, pero o caso que non. Resulta que nos encontramos con facturas tan sorprendentes como a organización dunha San Silvestre. O sea, que dicir que algo puntual, solamente se fai un ano, e resulta que o Bloque Nacionalista Galego, o goberno, a anterior concelleira e o actual concelleiro, non sabían que esa factura estaba pendiente de pago. Sorprendente. Despois, nos atopamos aquí con unhas facturas do ano 24, coa limpeza simultánea de ríos, como non, con estas facturas do taller, que eu non entendo como se lle poden pasar por encima unha empresa que ten suscritos sus contratos dos que despois vostedes nos darán a debida conta as preguntas que nos lle formulamos no anterior pleno e quedaron de contestar en este. Como é posible que teñamos unha factura por casi 3.000 euros dunha reparación de un vehículo de data 27 de novembro do ano 2024 e a presenten 5 meses despois? Sinceramente, non nos lo creemos. Posiblemente esta factura entrara por rexistro, ustedes a devolveron, porque tería algún error, e ora este entrando aquí. En canto ás pólizas de seguros, cando pois creo que, non me adelantaría moito a dicilo, pero creo que un motivo para que non cubran pois todos aqueles riscos que están que teñen cobertura as pólizas, o feito de que non este pagada a póliza. É un feito para que a compañía de seguros diga non nos facemos cargo deste siniestro. Pois resulta que ustedes nos traen aquí a póliza de seguro de vida, que son de vencemento, o sea, de data de emisión o 31 de decembro de 2024, entendemos que para todo o ano 2025,
E resulta que unha correduría, porque non é a compañía de seguros, é unha correduría, emite o parecer estas facturas a mediados de ano. Entran neste Concello a mediados de ano. Que pasaría se, por desgracia, algún traballador durante eses meses tuvese un siniestro? Non lle pagaría, porque isto é unha correduría, non é que Mafra aquí S.A., perdón por decir o nome dunha compañía real, Zurich, etcétera, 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 pase isto por algún error, que isto é gravísimo, moi grave. E en junio, vostedes sabían que tiñan estas facturas sin pagar. E aquí se preguntaba se iba a haber algunha sorpresa. E se xuraba e perjuraba que non. E eu lles digo que antes de que remate o ano, incluso no ano 2026, se estamos todos aquí, que esperemos que sí, veremos, e se non aquí en outro sitio, pero ben, todos ben, veremos como aparecen máis facturas de cousas tan insólitas como ter pendientes pois o pago da factura da San Silvestre do Nadal pasado, casi un ano despois. Que eu podo entender como é mecanismo. A mí ao Partido Popular non lle pasa como o Grupo Mixto, como lle pasa ao Bloque Nacionalista Galego, que cando estás gobernando e traes un expediente extrajudicial porque as facturas entran fora de tempo, entendemos o concepto, entendemos o procedimento e entendemos que a xente ten que cobrar. O que non entendemos é a ineptitude, inactividade e o cargar o orzamento actual con gastos anteriores. Que isto non se ve dende fai 20 anos neste Concello. Non se ve. E ustedes cada vez de mal en peor. A maiores, mirando o informe de intervención, aquí estamos falando dun recoñecemento extraxudicial do redor de 60.000 euros, 60 e pico mil euros, se non me equivoco, non? E entonces vemos que no que é o informe de intervención, non sei se é por un error, di, consignación, os datos derivados da execución orzamentaria, bueno, que ao final do ano 2024 eran de 112.000 euros, antes das obrigas pendientes de aplicación, que foron eso, de 2.100.000 e pico mil, máis os 112.000, máis isto que aparece, máis o outro, máis o outro. Entonces, di, a concelleira delegada de Facenda afirma na providencia de inicio que existe dotación orzamentaria no presuposto prorrogado para facer pronta a imputación do gasto sen que se produzca un prexuicio. Entendemos que isto é un erro, porque non deben da anterior concelleira, será da hora, ou se está referindo a un informe ou algunha cantidade anterior. Yo preguntamos tamén, porque no apartado terceiro, existen obrigas por valor de 184.569 que corresponden a gastos de exercicios anteriores e que non foron recoñecidas no exercicio que correspondía, sendo posible tramitar un recoñecemento extrajudicial de crédito. Quero decir, isto non é unha crítica, é unha pregunta. Por que se produce este baile de cifras? Aquí estamos falando de 60 e poucos mil euros e aquí se fala de obrigas por valor de 184.569. Existe un error ou o mellor é que aparte destos 60 e pico mil euros que veñen aquí a esta aprobación nos quedan pendientes 120.000 euros que ainda non están recoñecidos, porque entonces xa, bueno, entonces xa nada, porque é máis de lo mismo, non? Pois nos gustaría que por parte do concelleiro, aparte de, bueno, nos gustaría que o concelleiro fixese algo, o que non fixeron os seus antecesores, nin o concelleiro Polo, nin a concelleira Coira, e que procedera a subsanar e a amañar e a regularizar a situación económica deste concello, que, polo visto, non vai a ser. Pero sí que nos explique un pouco como se poden producir pois estas facturas que chegan aquí, porque tamén lle vou explicar outra, lle vou facer outra pregunta. Non nos lo creemos que o Instituto Galego Ocular pasara o 28 de outubro esta factura. Esta factura que se trae aquí sí que entrou o 28 de outubro, pero usted nos gustaría que nos aclarara se esta factura foi presentada con anterioridade e de volta, e por eso ven agora. O sea, se foi presentada, bueno, ustedes realmente saben que os traballadores van a facer estes recoñecementos. Non irán todos, pero van, e saben que a deben. E ustedes tamén saben que se fixo esa carreira e que a deben. E ustedes tamén saben que existen unhas pólizas de seguros que hai que pagar e que as deben. E entonces que nos explique a que se deben
estes retrasos. E, por favor, señor concelleiro, diga sinceramente, se sabe usted, se lle queda algunha sorpresa máis de aquí a finais do ano ou a principios do ano 2026, porque nós consideramos e entendemos que da revisión destas dacións de contas e do período medio de pago sí que existen facturas pendientes de pago e usted nos decía que non, que solamente existía unha e porque estaba mal feita. Gracias. PSOE. Sí, buenas tardes a todos. Pois vou intentar ser o máis sincero posible na miña intervención, pero non quero deixar de decir que estamos aquí por 13 facturas. 13 facturas e un importe de 60.997 euros. É unha cantidade pequena para este concello, pero ao mesmo tempo é significativa, porque eu lle pregunto aos concelleiros responsables destes pagos, porque hai de todo, non? Como non se decataron vostedes que tiñan estas facturas pendentes de pagar? Se o contrato, se eu fago unha San Silvestre, sei que teño que pagar ese San Silvestre. Se está pasando o primeiro trimestre do ano e ainda non me pasaron a factura, pois a reclamo, que sería o natural, reclamar as facturas que non chegan. Tampouco son tantas, a verdade é que, como dicía, son 13. Pero o que non entendo, e xa o apuntaba a voceira do Grupo Popular nesta intervención, é como unha compañía de seguros pode presentar a ano vencido 50.893 euros en pólizas, que representa o 85%, da cantidad total do recoñecemento extrajudicial de crédito. O sea, prácticamente esta empresa leva todo, leva ao grueso, o 85% deste recoñecemento extrajudicial. Eu non sei, se fora o concelleiro oportuno, eu chamaría a estas empresas, chamarías a atención. Non pode ser que a estas alturas do ano pasen as facturas. E o que me queda con mal sabor de boca é que dúas empresas deste concello, ou próximas, unha próxima a este concello, que repara os capiós, os vehículos do concello, que se deixara sin pasar 3 facturas do ano 2024. E logo outra empresa deste concello que tamén, que esperara tanto para pasar a factura. A verdade é que non o entendo. Non sei se é que son miles e miles e miles, que supoño que sí, as facturas non son capaces vostedes de levar control, pero cando menos a do Instituto Galego Ocular, eu penso que se pode levar control, porque é algo de recoñecementos que son todos os anos. Estas pólizas de seguro supoño que serán tamén de todos os anos. Eu mas quitaba de en medio, eu digo sinceramente, señor concelleiro de Facenda, eu presentaba 2 licitacións, unha para as pólizas de seguro e outra para os recoñecementos médicos, e xa se quitaba vostede un problema da cabeza. Esas iban a entrar en tempo e forma, seguro. Bueno, nós queremos que cobren as empresas que soen traballar con este concello, como é a que repara os camións e os vehículos, e como é a empresa que suministra materiais para o Departamento de Servizos. Ímonos a abster neste recoñecemento extrajudicial, pero tamén encarecidamente lles decimos que poñan vostedes máis énfasis no control das facturas e que non lles quede ninguna no caixón. Concelleiro. Bueno, aquí as facturas se ve que a data de entrada no rexistro de moitas facturas son no mes de outubro, a maioría delas. Estas que son de pólizas de seguro realmente son o tema da xubilación, do plan de xubilación que ten o Concello cos traballadores e, bueno, según remata o ano, se lles manda unha notificación co listado de traballadores e cando se deron de baixa no Concello e, bueno, sacar a licitación o vexo complicado porque nin eles mesmos queren moito seguir co tema
con este plan de xubilación, porque cando era a xente nova no Concello estaban encantados que non pagaban nada. Agora se lle está complicando o tema. Entón, sacar a licitación non iba a ser... A mellor esta empresa está encantada de que saquemos a licitación. E se a San Silvestre a organizan e a presentan en agosto, pois non vamos a andarnos detrás da Federación Galega de Atletismo para que presenten a factura. E me gustaría saber en que pleno ou en que comisión dixen eu que non quedaban máis facturas de 2025 ou 24, quero dicir. Dígame no minuto e na comisión ou no pleno que eu o dixen. E, bueno, na miña parte nada máis. O que si é un erro o dos 180.000 euros é un erro. Estaban dicindo aquí agora que foi un erro de arrastre de algún documento e son os 60.000. Pasamos a votación. Votos... Non se pode intervir nunha segunda rolda. Pensei que non quería desintervir. Partido Popular. Señora alcaldesa, non de nada por feito, usted pregunte. Mire, señor concelleiro, estou atónita coas intervencións deste pleno e coa intervención dos compañeros do Partido Socialista. Dende aquí o animo que traiga o orzamento xa, dunha vez, porque polo menos é unha maneira de funcionar e o ten todo feito. Mire, atónita polas súas manifestacións. Mire, non quixese entrar eu en isto, pero co tema de que é difícil sacar a licitación, para este goberno difícil todo, porque non fai nada. Usted o que acaba de dicir é unha auténtica barbaridade, porque non é que o Concello pague 1.000 e que despois lle teña que pagar a un de jubilación 100.000. Aí hai un depósito co que están xogando. Vale, e iso xa para que usted lle quede claro e algún compañeiro máis. Despois, se algún compañeiro chama a atención que exista unha correduría que eu non sei nin quen é, que leva as pólizas neste Concello, as levaba un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, que formaba parte desta corporación. Todas as pólizas. As levaba antes, cando entrou de concelleiro, seguía levando. Digo, para poñernos antecedentes. Eso sí que é tamén bastante grave. Pero que a maiores non nos contestou o que lle preguntamos. Usted nos di que todas estas facturas que están aquí non foron devoltas. Ustedes tuveron coñecemento agora mismo, cos temas, o sea, agora mismo non, no mes de xuño, no mes de abril, que se non me equivoco, no mes de abril, eu creo, e iso non o vou dicir a certa, creo que houve hasta outro pleno extraordinario. Bueno, perdón, outro recoñecemento de crédito extrajudicial despois do mes de abril. E aquí hai facturas do mes de abril do 2025, porque estamos en decembro. E houve outro no medio. E entonces habrá xente non solamente que o crea, senón que ainda coas súas intervencións o acompaña. E me parece moi ben que usted se sinta cómodo nese sitio, porque eu tamén o estaría. Calquer persona gobernando estaría. E neso teño que decirlle, por favor, aproveite e saque para diante as cousas, pero contéstenos, porque estas dúas facturas son de abril e houve outro extrajudicial. E isto é gravísimo, porque vai lastrando o que as contas municipais que nos lastrarán para o ano que ven. E, ademais, non nos vai afectar os que estamos aquí, vai afectar a todo o mundo. E isto hai que paralo de alguna maneira. Paralo de alguna maneira, porque isto non ten fin con estes señores ao frente da área de Facenda. Usted nos pode decir, cale a pregunta esta, que ninguna destas facturas, as de abril, houve un extrajudicial despois. Eso yo digo eu que sí. Casi o 100%. E se nos pode decir si destas facturas, se nos contesta si todas entraron nas datas que poñen aí e con anterioridade non entrou absolutamente ninguna que fora de volta. Porque se entraron, aparte de saber que ustedes organizaron unha San Silvestre, tendo que na súa cabeza non estará a pagarlle o que lle amañou os zapatos, ou pagarlle o donde compra usted a comida. Evidentemente non vai estar pendente desto, pero se entraron, usted sabía que estaban. Ou vostedes. Entonces, si non lo pode aclarar. Si pode, si non, o próximo pleno. PSOE. Sí.
Bueno, non lle vai a facer vostede caso a voceira do PP e traia os presupostos sin antes negociar con nós, Eso teño claro, Porque non vai a pensar que ten carta libre para todo, Non ten carta libre. O que sí ten é a nosa boa disposición, e iso o sabe o Goberno porque foi no 2025 cando se aprobou o orzamento vixente, que vamos a sempre poñer por enriba aos veciños de Fene. Se hai un orzamento, a verdade é que ese orzamento vai favorecer que haxa inversións e que se poda facer cousas neste Concello. Se non hai orzamento, estamos traballando con orzamento de 2021, 2022, etc., dificilmente se poderán facer cousas. Pero, bueno, cada un ten a súa interpretación, cada un ten o seu pensamento. Eu xa sei que vostede, ao mellor, está pensando xa no futuro, o goberno do 2027, e non quere que lle deixen moitas débedas, posiblemente, pero, bueno, non estamos nese punto. Agora estamos en un recoñecemento extrajudicial de crédito. Este grupo municipal o dixo cando empezou a legislatura. As empresas hai que pagarles. Vostede o din tamén, e non va a quedar unha empresa sin cobrar, porque a un grupo municipal en concreto se lle meta na cabeza que non pode permitir certas cosas. É certo que o denunciamos, e xa o dixemos. Non estamos conforme con que se traiga esta extrajudicial, inda que sea unha cantidade pequena e son mentes de 13 facturas. E non teño que justificar, pero é que a verdade, son 13 facturas das cales o 85% é dunha mesma empresa, de plans de pensións, que eu pensei que eran pólizas de seguro de vida, porque aquí é o que pon, señor concelleiro, dígalle vostede á persoa que fai isto que poña en realidade o que é, que non poña póliza de seguro de vida, porque eu xa en comisión xa yo manifestei, penso claramente, o sea, como unha compañía de seguros vai pasar unha póliza a ano vencido, unha póliza de vida, eso é imposible, xa yo comentara daquela, pero claro, se vostede me din que son planes de pensión, ahora podo entender algo máis, pero tamén teño vostede que entender que non poden esperar tanto tempo para presentar. Nada máis. Esquerda Unida. Concelleiro. Sí, bueno, aquí hai 3 facturas únicamente que entraron antes de que se fixera, de que viñera aquí a pleno o recoñecemento extrajudicial, o 2 e o 3, que viñeron máis ou menos no mesmo momento. O que pasa é que estas facturas non estaban aprobadas nin polo técnico, nin polo responsable da área. Entón non se puideron meter nos anteriores extrajudiciais. Entón, estaba a tramitación feita para os recoñecementos extrajudiciais e estas facturas quedaron porque non estaban aprobadas, que se estaban revisando. O resto, todo, menos 3, o resto entraron despois do recoñecemento extrajudicial. E se algunha se devolveu ou non se devolveu, pois evidentemente eu non lle podo dicir. É unha cuestión técnica que as persoas que entran a factura, se é correcta a súa forma de entrada, non lle preguntan ao concelleiro devolvemos esta ou a deixamos pasar. Se non está conforme, pois hai que devolvela e a terán que presentar adecuadamente para que o concello a poida pagar. Portavoz. Eu, por explicar un pouco máis e maior abondamento en isto, a cuestión concreta das facturas que fai referencia o concelleiro son porque as tiña que asinar as tiña no circuito de firma un traballador que se xubilou e non é así. Desde desbroces de xardinería, ese tipo de as tiña que firmar o traballador, o xardineiro do concello, era o que en ese momento tiña que asinar. Sí, son esas. Pero son vinculadas a esa área, tiña que asinar el e quedaron colgadas. Se non o pode aclarar, que facturas son, concelleiro? Di 3, temos 13. Eu de memoria non me acordo, pero sei que... Está o concelleiro que foi o que nomeou eso, que facturas son? A nós mesmos nos pareceu extraño que esas facturas non entraran. E era porque se quedaron no circuito de firmas colgadas. Foi unha cuestión puramente de error, que sabedes que tanto no portafirmas como no TEDIC, cando si un funcionario desaparece do Concello ben por unha baixa larga ou ben por unha xubilación, a documentación hai que rescatala de aí, pois aí quedaron unhas facturas colgadas. E eu non me acordo exactamente das facturas, porque eu non levo eso, pero eso pasou. Pasamos á votación. Votos a favor.
Abstencións? Queda aprobado. Punto número 3. Aprobación se procede da adxudicación do contrato de servicios, funcionamento integral de instalacións deportivas municipais do Concello de Fene, proposta 2025/G006/000-452. Ten a palabra o concelleiro de contratación. Bueno, este é un contrato que polos importes ten que vir a pleno, tal como está acordado. Se trata de adxudicarle a prestación dos servicios de funcionamento integral de instalacións deportivas municipais do Concello de Fene. Ten un prezo ahora de 27,58 e unha duración ao contrato de 2 anos máis un. Ten unhas melloras moi interesantes para o Concello de sinalización, fundamentalmente de sinalización das instalacións deportivas, tamén un incremento en 200 horas anuais por riba das estimadas pola Administración para diferentes tarefas de mantemento. E quería aproveitar, porque se aproveita o pleno para a veces decir falsedades, porque cando se di que aquí non se traballa, eu simplemente por respeto aos traballadores e as traballadoras e ás diferentes concellerías que impulsan os diferentes contratos, pero sobre todo nos traballadores que traballan nos pregos, nas partes técnicas e administrativas. Hoxe houve unha mesa de contratación onde se contrataron os eventos festivos deste Concello. Hoxe temos aquí o mantemento das instalacións deportivas, contratouse un creto, contratouse a xardinería, contrataronse as escolas deportivas e culturais. Estou falando de agora, contratouse o SAF, do que acabamos de falar fai un momentiño, que se empezou a traballar o día 1 a nova empresa, todos, ademais, contratos que villeron polo pleno, de cuantiosas cantidades económicas, limpeza de colexios, a actividade FEN en 1941, a oficina de turismo, Verán máis alá, o IDAE a luz, o IDAE os semáforos, os desbroces dos camiños, os voluminosos, a electricidade, que nunca se contratara en este Concello a través dun procedimento, o punto limpo, que levaba moitísimos anos aí sin contratar. Isto sin falar de todas as obras públicas que, lóxicamente, pasan por mesas de contratación e con procedimentos. Cando se di que non se traballa, hai que ter un pouco de rigor. E nos quedan contratos por facer, evidentemente, porque todos os que non estaban feitos estaban sin facer. A cuestión é que a intención deste goberno e o que demostra o perfil do contratante é que se están adxudicando e se están facendo contratacións continuamente e que se están contratando prestacións de servizos de todo tipo e estamos aí con moitos máis pregos para adxudicar outros servizos e outras obras. Partido Popular. Bueno, nos parece moi ben que se saque o servicio de... Bueno, que isto é unha... para dar conta da adxudicación do contrato de servicios, unha parte resolutiva. Despois xa preguntaremos un pouco como vai isto. E nos parece moi ben. Mire, señor Polo, lle vamos a dicir unha cousa. Xa o vimos na súa intervención con esta veciña que logo ao principio fixo unha reclamación aquí para todos e usted sacou os técnicos. Antes, na súa intervención, o concelleiro de Facenda sacou os servicios técnicos. Mire, non é o Partido Popular o que saca os servicios técnicos, nin para escudarse, nin para atacar. Atacarlos a vostede. Vostedes son os que teñen os distintos traballadores deste concello na boca sempre. E mire, o rigor o ten que ter vostede. Cando usted di por que unha falta de respeto tal, non, mire, a maioría dos técnicos que están con vostedes estaban con este alcalde e sacaban moitísimas cousas. O problema non é do traballador, non é do grumete, é do capitán. O capitán vai mal, porque non sabe xestionar, non sabe dirixir. O traballador dalle igual estar desbrozando aquí que estar desbrozando en Sillobre, porque lle dá igual. Os servicios técnicos dalles igual estar informando unha comunicación previa que unha licencia de obra. Sabe por qué? Porque están traballando. E iso nadie o pon en duda. Ninguén. Son vostedes, coas súas contestacións e coas súas intervencións, as que poñen en duda
o traballo que fan ou non fan os distintos funcionarios deste Concello. E me alegra que saquen este contrato, pero tamén lle vou a recordar que cando vostedes chegaron aquí ao goberno, vostedes que levan desde a moción de censura de febreiro do ano 2020, deixaron vencer este contrato. O único contrato novo que vostedes sacaron é o da electricidade. E ya veremos como va. Xa yo dixen a señora concelleira, ya veremos como resulta o seu cumplimento. Xa lo veremos. Aplaudiremos. Entonces, usted non me fale de instalacións deportivas porque o deixaron vencer. Desde hacía moitón de anos que non existía aquí, non existía este contrato. Non me fale da xestión do catastro que deixaron vencer. Non me fale do SAFCO que deixaron vencer. Que deixaron absolutamente vencer, sí, e tuveron que ir ás prórrogas. Non me falen de a súa actividade, porque usted agora o mellor nos quere falar do que está facendo agora. E é verdade, aquí está recollido. Pero que usted leva máis tempo aquí. A señora alcaldesa leva máis tempo aquí. En concreto, gobernando desde o ano 20, noutra función, pero desde o ano 20. E non me fale vostede da situación alegal na que existía, na que estaban os distintos contratos de Concello. E non porque os heredaron, sino porque os deixaron ustedes vencer, foron incapaces de sacarlos a licitación. E en canto ás obras, manda truco, solo jorobaría, algo que dun engranaxe, tacatá, que tamén vostedes o deixaran aí perdidos os cartos que nos veñen da Diputación. E entonces, tamén lle pido que a mismo énfase que ten vostede para defender este contrato, que non é máis que un seguimento de todo o que hai, que o poña para a xestión económica deste Concello, porque aí, mal, error. E isto non é máis que un seguimento dunha actividade que os traballadores e as traballadoras deste Concello, por fortuna, están cansados de facer e de continuar, igual que o tema das obras. O sorprendente sería que non se sacara as mesas de contratación para facer as obras, porque eso sería sangrante. Que si é certo, eu o viví, cando vostedes formaban parte do goberno co Partido Socialista, si é verdad que na legislatura 2007 o 11 deixaron todo manga por hombro. Eso sí que é verdad, pero despois desa non se produzco nunca máis. E en relación con este contrato, non sei agora con este tema se temos que votar ou non temos que votar ou nos temos que abster, evidentemente, pon aquí a aprobación da adxudicación, pois nos vamos a abster neste punto. Partido Socialista. Sí, bueno, este contrato, evidentemente, na mente de todos os que estamos aquí presentes, é un contrato necesario. Pero igual, do mesmo xeito que o dixemos no momento en comisión, para nós este contrato necesitaría o que chamamos unha auditoría real e efectiva do cumplimento do mesmo. É dicir, botamos en falta uns documentos que auditen en concreto as horas que están dedicando a cada instalación en cada servicio de cada instalación, e non un informe tal. Xa o dixemos en aquel momento que nos parecía que habría que ter unha relación de ítems que fueran cubrindo, vostedes a mellor non o consideraban necesario e non deron instruccións nese sentido. Nosotros, como nos gusta máis controlar o traballo e que o que se pague sea efectivamente o que se fixo, pois por iso vemos que moita documentación, está moi ben elaborado todas as prescripcións técnicas, pero entendemos que adolece de máis rigor, máis auditoría en canto ao traballo efectivo. Pero, bueno, é unha apreciación nosa que a mellor tampouco temos por que estar acertados ao 100%. Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Punto número 4, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación se procede da modificación da data de sesión plenaria do mes de xaneiro de 2026, proposta 2025/G006/000461. Bueno, pois temos que votar a inclusión na orde do día, pois, bueno, non foi a comisións, tiñámoslo falado, pero finalmente pois non se chegou a poñer na comisión. Polo tanto, votos a favor da inclusión na orde do día.
Queda aprobado. Pois as sesións ordinarias do Pleno terán carácter mensual. Isto foi o que se aprobou na sesión plenaria do 6 do 7 do 23, na legislatura 23-27. As sesións ordinarias do Pleno terán carácter mensual e realizaránse o primeiro xoves de cada mes ás 18 horas, agás no mes de agosto, que será ás 10 horas, e no suposto de que o día prefixado fose festivo ou inhábil, a sesión realizarase co mesmo carácter ordinario do día hábil inmediatamente anterior. Pois con isto, o primeiro xoves do mes de xaneiro é o día 1, é un día inhábil, a ser festivo nacional pola festividade de Ninovo. Así mesmo, o día hábil a inmediatamente anterior é o 31 de decembro, que é o día de peche de oficinas municipais, polo que é preciso acordar outra data. Unha vez falado cos voceiros, pois acordamos modificar a data para trasladala ao día 8 de xaneiro de 2026 ás 18 horas. Partido Popular, Partido Socialista, Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado. Parte de fiscalización e control, dación da conta das resolucións da alcaldía dende o número 1359/2025 a 1479/2025, en especial da 1365/2025, pola que se acorda a terceira prórroga do contrato de servicio de axuda no fogar. Dación da conta, punto número 6, da execución orzamentaria trimestral correspondente ao terceiro trimestre do 2025, expediente 2025-G006/000-438. Punto número 7, dación da conta dos datos do período medio de pago e morosidade correspondente ao terceiro trimestre do 2025, expediente 2025-G006/000-457. Punto número 8, mocións urxentes, que non había ningunha. Punto número 9, rogos e preguntas. Temos preguntas por contestar do pleno anterior. Comezaremos por esas. Comenzando pois pola concelleira de Deportes. Non sei se tiña algunha, non me acordo. Hola, moi boa tarde a todas e a todos. En canto á Concellería de Deportes, pois hubo unhas preguntas en canto a unhas queixas de ruido polo slalom. Nada, comentarvos que é unha persoa que xa se queixou nas anteriores edicións, é exclusivamente unha queixa, pero, que é unha persona que se queixa polo slalom, pero que se queixa polo tráfico que hai nas pías, polos soplafollas cando se limpa, se queixa dos repartidores de comida. En fin, consideramos que non é unha queixa relevante, é a única que existe, e de feito, o slalom saiu extraordinariamente ben, foi con récord histórico de participación no mesmo, e ás 9 da noite estaba todo rematado. Esa mesma que se comentaba de que chegaron a comunicación de ruidos da Xunta de Galiza é porque esta persona remitiu, tamén remitiu a Deputación, e nada, simplemente que o remitin ao Concello, quer dizer, presentou 10 escritos. Eu os teño aquí, se os quixerades ver, quero dicir, fala de cousas realmente que son un pouco incomprensibles, en canto ao tema do ruido. Repito, se queixa do tráfico das pías, de repartidores, de soplafollas, etc. E pola miña banda nada máis. Moitas grazas. Continuamos contestando. Boa tarde a todos e a todas. Había unha pregunta formulada pola voceira do Partido Popular referente á Praza Verde e ás árbores que ali se cortaran. Me remito ao transmitido na comisión do pasado 28 de agosto, na que din conta da situación existente ali na Praza Verde, que as árbores que ali había que producían un abundante polgón e unha savia rica en azúcares que actuaban como foco para estes insectos, xerando a vespa velutina, que era que había plaga, xerando un perigo evidente para as persoas. Os informes
informes que foron elaborados polos técnicos municipais e por empresas consultoras concluíron que o mantenimento das árbores non resultaba viable, xa que as podas e os controis fitosanitarios non eliminaban a atracción para as vespas nin a produción de savia. Avaliouse tamén a posibilidade de aplicar tratamentos preventivos, pero a súa eficacia era moi limitada e de carácter temporal. Ante eses feitos, decideuse a fin de garantir a seguridade cidadán proceder á tala das árbores. En canto ao estado actual da praza, comentei tamén que dende a Consellería de Servizos estase a elaborar un proxecto integral de remodelación, cunha reforma da superficie do chan que mellore a seguridade, a accesibilidade, evitando que as persoas poidan esvarar. Posteriormente se van incorporar elementos urbáns renovados e sobre este proxecto iremos dando debida información. Había tamén unha cuestión referente a unha queixa formulada dende a Asociación Aspanés pola presencia de cacas de cans no entorno. Como houve esa queixa e eu remitín a que a meteran por rexistro. Parece ser que son veciños que baixan a pasear os cans e, desgraciadamente, non recollen os excrementos. Me preguntaba se se iba a realizar algunha campaña, pois se realizaron campañas de concienciación e se seguirán facendo, pero lamentablemente hai donos de animais que non entenden de civismo. Pola nosa parte, tamén a Policía hai tempo que está a realizar labores de vixiancia nesa e noutras zonas para evitar que sigan acontecendo eses feitos, desgraciadamente, que hai. Outra das cuestións que se formulaban era por parte do voceiro do Partido Popular referente á presenza do cabalo nunha finca en Avenida Naturais. Comentar que a Policía realizou un informe que foi notificado á persoa propietaria do animal e que se retirou da finca, que actualmente non consta ningún equino nesa propiedade. E tamén me facía referencia a un escrito que entrou por Rexistro de Augas de Galicia pola construción dun muro. Pois ese refírese ao muro de Río Cádavo, comentar que no seu día houve un risco porque estaba en moi mal estado, que houve que actuar de urxencia e que se falou con Augas de Galiza porque era necesario urxente acometelo, e agora simplemente o que solicitan é un proxecto e que está encargado agora mesmo. E creo que non me queda ningunha outra cuestión que contestar pola miña banda. Boa tarde novamente. No anterior pleno se me facían preguntas sobre unha reclamación da comunidade polos pagos de outubro. Son as cuotas que hai que pagar a comunidade, o procedimento habitual que se ven realizando no Concello, agardar que as diferentes administracións de fincas onde o Concello ten propiedades remitan ao Concello o listado de cuotas pendentes, se rexistra e se fai o pago. Estamos barallando a posibilidade de anticipar eses pagos e a ver como xestionamos poder facer ou pagos mensuais ou polo menos trimestrais para que non fagan esas reclamacións e ir xa facendo os pagos cando correspondan. E despois tamén se preguntaba por facturas pendentes do Círculo de Perlío. As que se presentan por parte do Círculo de Perlío son en canto a instalación eléctrica dos Pinares, do campo municipal, e estaban ata setembro pagadas. Presentaron en outubro unha reclamación para que se pagara a factura dese mes, pero non se presentou esa factura e se lles chamaba 3 días para que presentaran a mesma, porque presentaron eso, reclamación que se lles pagara pero sin aportar documento. Pola miña banda, nada máis. Ola, boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, quería dicir que o tema dos rexistros se atenden xeralmente a todo o que entra por rexistro, non? Unhas antes e outras despois en función das condicións climatolóxicas e de motivos organizativos, pero se atenden a todas as entradas. Dito isto, unha das preguntas era en referencia aos puntos de luz de Orra, Catalán, Avenida Astano, etc.
E temos que dicir que se van atendendo a todos. Sí que é certo que hai algúns que dan máis problemas que outros, por exemplo, Tellerías, que se está reincidindo o problema unha e outra vez, porque, bueno, se está restablecendo o alumeado, pero se está traballando por fases pouco a pouco para intentar dar co erro que fai que se tire cada 2x3, non? En canto aos rebacheos, pois se están facendo rebacheos de forma regular 2 veces ao mes, non? Dependendo tamén pois, das condicións climatolóxicas. O mes pasado pois, fixéronse rebacheos polas parroquias de Maniños e Limodre e se prevé que siga sendo así, non? Había outra cuestión con respecto ao tema do alumeado do pabillón do Ramo, e foron os técnicos electricistas do Concello e, bueno, estánse a solicitar presupostos porque, bueno, hai un número moi elevado de luminarias e o custo pois é importante, non? Entón, bueno, se está estudando cal sería a mellor opción para repoñer ese alumeado e garantizar un mínimo de calidade, non? En canto á reparación e acondicionamento de lavadoiros, pois se prevé levar a cabo un acondicionamento integral de todos os lavadoiros das parroquias na primavera de 2026. Había outra con respecto á solicitude de reparación en Avenida Naturais. Isto creo que foi onte, xa se enviouse un comunicado a Fomento para que, o sea, comunicación a Fomento para ver se contesta para poder actuar, non? E con medios propios. En canto á reparación do pavimento da Praza Verde, se están valorando diferentes opcións, porque, bueno, sí que é certo que coa choiva agrávase o problema debido á pintura que teña e ao cemento pulido, non? Que fai que, bueno, pois que sexa esvaradizo. Pero, bueno, se están estudiando distintos tratamentos, pero, bueno, é un custo elevado, entón, bueno, se está mirando e é probable que se comece a obra na primavera tamén de 2026, non? Había tamén o tema das sinalizacións oxidadas, e sí que é certo, pero xa se traballou no deseño, despois, se queres, o mostro, se vai poñer nas entradas do pobo e nas parroquias, non? En canto á limpeza dos contenedores, xa se comezou a facer, se está por Limodre e por Maniños, e, bueno, a idea é que se faga cunha periodicidade de 2 veces ao ano, non? Bueno, penso que se era o que se estaba facendo unha, se cambia a 2, eu penso que en principio debería de ser suficiente. O tema de... Vamos a ver, que máis falta... O tema da veciña que e o tema do ruído, pois hai que decir que facía comparecencias coa policía local para deixar constancia, pero que acudía a Garda Civil por non haber turno de noite coa policía local, non? Entón, bueno, unha vez que ela falou coa policía local, houve contacto tanto co xefe de policía de Narón como co xefe de policía de Ferrol para facer un estudio de acústico. Incluso se pediron tamén orzamentos a empresas, pero, bueno, entre medias, pois xa pechou o local, non? Entón, polo tanto, non chegou a haber unha medición. O tema do consumo eléctrico do edificio da Asociación de Veciños de Perlío, bueno, é un problema de consumo, entón se están mirando tamén varias opcións, se mirou o tema de poñer un equipo de aire acondicionado e tamén se está estudiando por ser máis barata a opción de unha estufa de pellets, non? Entón, así está. E o tema do contrato. O tema do contrato dos vehículos do lixo é un contrato que foi un boceto que se fixo, que se pediu, debido á situación concreta nese momento, foi un boceto, se te fixas non está firmado pola empresa, e foi un boceto que se pediu, pero xa non se levou a cabo porque se empezou a traballar xa no prego do renting, non? E que máis? Penso que xa non me queda nada máis. Non, penso que pola miña parte está todo contestado. Ben, boa tarde de novo. En canto ás preguntas que me fixeron aquí de diferentes
temas. En canto ás malezas do Porto do Sol, que había queixas, incluso veo un veciño aquí, xa comentei no seu momento, e eu comentei aquí ao veciño, que era un asunto que estaba xudicializado, que hai 7 propiedades diferentes, máis de 20 titulares, as parcelas son unha de 138 metros cuadrados a máis pequena, 529 a máis grande, podemos imaginarnos as dimensións, son parcelas moi pequenas, están aquí enfrente, están todos comunicados, un incluso presentou unha alegación dicindo que non tiña acceso sin pasar por enriba das outras parcelas, e co asunto tal como está, pois non está como para pisar a finca ao veciño. Están requeridos todos para cortar, teñen 30 días para rozar, e aí, se non, vai xa despois subsidiaria ou sanción. Pero, bueno, que é unha cuestión bastante farragosa, tanto polo número de propietarios e polo propio litixio que teñen entre eles. En canto ás queixas do Servicio de Axuda no Fogar, que se preguntou no anterior pleno, pois o mesmo que lle dixen á veciña que falou antes do inicio do mesmo, temos os 4 informes feitos por 5 informes diferentes, feitos por 4 traballadoras sociais diferentes que foron responsables do servicio, alertando das deficiencias e dos cambios unilaterais que estaba levando adiante a empresa. Está o informe de Secretaría que recolle os informes técnicos e o traslada a unha proposta de sanción, e está a proposta da alcaldía onde se lle impoñen unha serie de penalidades en aplicación do prego administrativo. Como expliquei antes, é un servicio moi complexo, onde hai moitas partes afectadas, e digo afectadas porque realmente son partes afectadas as traballadoras polas condicións de traballo, polas condicións económicas, afectadas as persoas usuarias, pois porque son as directamente beneficiarias dun servicio que, se funciona ben, está ben, pero no momento que hai un problema hai unha persoa que queda peor atendida. E as familias que digamos, conviven ou que teñen relación directa con esa persoa usuaria. E, por último, as nosas propias traballadoras, que, como digo, hai 4 informes, porque houve 4 traballadoras sociais diferentes durante ano e medio con este servizo, por distintos motivos. Quero dicir que tamén dificulta, que iso a veciña non lle dixen, pero é unha obviedade, que existan 4 traballadoras diferentes en un prazo tan breve, tamén dificulta moito facer un seguimento constante e exhaustivo e que a empresa teña unha interlocución constante, que con todo están os informes aí para acreditar as deficiencias. Con respecto a unha pregunta que fixeron tamén da intervención do deputado do BNG en relación a Rolda Oeste, pois nós, nese sentido, o que fixemos foi trasladarlle ao deputado do BNG Néstor Rego a preocupación deste Concello e o interés en que se presentase unha iniciativa para mellorar o tráfico e a seguridade viaria en Fene. Nós, dende o Goberno Municipal, detectamos que existe un tráfico intenso por Fene, Avenida Naturais, Porto do Sol, un tráfico moi intenso por Conces de tráilers de gran tamaño con megaestructuras que forman parte da construción eólica, que afortunadamente está aí traballando e que a previsión é que siga ampliando ese traballo, que están accedendo á Avenida das Pías polo carril contrario prácticamente todos os días, e realmente temos o sustento, digamos, técnico, que é o Plan de Estradas de Galicia, o Plan Básico Autonómico aprobado pola Xunta, no que figura a estrada. Entendíamos que a Xunta non é a administración a que hai que solicitarlle isto, porque une vías estatais e unha infraestructura estatal como é Navantia, pero si une a Nacional 651 e a Autoestrada, que son de competencia estatal, con, de novo, a Nacional 651 a altura de San Valentín, entre San Valentín e Estano. Entón, entendíamos que a administración a que había que encargarlle iniciar o estudio informativo e ver a viabilidade desta estrada, que, como digo, ten planificada a Xunta de Galicia, era o Estado unha infraestructura de 2 kilómetros e pouco, que uniría
Navantia co polígono, que faría o polígono probablemente máis competitivo e a nivel auxiliar do propio Astaleiro, e que además conseguiríamos que esta estrada principal que cruza Fene pudese ser realmente unha rúa e non unha estrada. Entón, bueno, nos parecía unha proposta positiva para Fene e, sorprendentemente, o Partido Popular que está na oposición votou en contra. O explicarán aos veciños de Fene cando o propio Goberno do Estado e PSOE e Sumar se abstiveron na comisión, é dicir, non eran contrarios. Se o Partido Popular vota a favor, probablemente salirá adiante. Por lo menos a iniciativa de que se fixese o estudio informativo. Bueno, cada un se fai cargo dos seus actos. Nos insistiremos, nos parece oportuno, nos parece incluso millor a proposta da Xunta que a do Pexón do 98, porque a Rolda Oeste que plantexa o Pexón do 98 parte de Santa Ana, moito máis cerca do río, moito máis cerca das casas e facendo unha incidencia importante donde eran as inundacións, na zona de Mundín e hacia Ponte dos Santos, aí en frente entre as vivendas de Astano. Aí fai unha afectación a proposta do Pexón do 98 moi grande, o seu desplazamento, digamos, hacia Vilar do Colo, fai que vaya pola ladera, que non teña afectación a vivendas directa e que cruce suelo rústico de eucaliptos, e entra prácticamente igual por zonas primeiro de Adif e logo da propia Navantia, que hai solo xa público ali, que xa non habría nin que expropiar. Bueno, esa foi a cuestión. Nos pareceu bastante lamentable que nos salira adiante. Despois, en canto ao custe eléctrico dos bombeos, teño que decir que se lle remeteu, gracias a ter contratado o servicio, coa depuración que fixo a nova empresa cos servicios económicos do Concello, que agruparon todo moi ben por conceptos. O bombeo de San Valentín ten unha contratación de 40 kilovatios e coincide co consumo. Río Cádabo, 150 kilovatios e a presencia contratada tampouco ten penalización ninguna, coincide co consumo. Maniños ten 253 kilovatios e unha potencia contratada que non ten penalización. Poderíase rebaixar un pouquiño, porque digamos que ten un pouco de potencia de máis, está un pouco sobrado, pero o aforro sería de 200 euros ao ano actualmente. O outro que hai ali é o do Pombal, 110, e está correcto. O Limodre, 36 kilovatios, hai contratados 42 e ten 36 de máximo de consumo, tamén se podría facer un aforro de 282 euros ao ano. Río Castro, 9,9 kilovatios e hai contratados 6,9, aí hai un exceso de potencia que se está pagando uns 242 euros ano, se pode optimizar e tamén ter un pequeno aforro, e onde temos o gran desfase é no das cagallas, que foi posterior á licitación. Ese foi o bombeo que está en Mugardos e onde, digamos, conflúen Mugardos e Fene, que ten un consumo, un bombeo de 370 kilovatios e pagou o ano pasado 37.000 euros só de exceso de potencia. Nese bombeo sí se pode facer un aforro xa estimado de máis de 24.000 euros, 24.813, entón ese sí é moi importante. E despois estamos coa comercializadora mirando o tema dos consumos, xa que os consumos kilovatio hora actualmente no lote Fene, digamos, estábamos con un gasto de 0,15 kilovatios hora, que é caro, e o das cagallas, que o do consumo tan alto, estaba con un consumo diferente de 0,10. E eu descoñezo, porque iso é algo que ven do ano 2014, e evidentemente había que meterlle o dente, e a única forma de facelo viable era coordinando a concesionaria con quen nos factura a luz, e nós non controlamos a concesionaria que adxudicou Ares, é dicir, é algo que requiere bastante control. Si conseguimos un prezo kilovatio que fluctúa, no contrato que se fixo fluctúa en función bueno, como está no prego, hai unhas partes fixas e unhas partes que fluctúan, pero se conseguimos que a media seña 0,10, o custe anual, o aforro son nestes bombeos sería de uns 150.000 euros. Entón, bueno, de consumo eléctrico. Despois, axustar estas penalidades sería un pouquiño máis. Había tamén unha pregunta en relación a unha queixa dunha traballadora social nun chamamento. Bueno, hai que dicir que esta traballadora social, cando se chamou,
estaba de baixa, así o comunicou a funcionaria que a chamou, entonces non se chamou o seguinte directamente, por estando de baixa non se pode incorporar a un posto de traballo que era de carácter inmediato, precisamente a un destes traballos de control do SAF, non? Entón, nada, chamouse a seguinte da lista e esta queixouse. Eso foi o que pasou. E eu non tiña ninguna pregunta máis. Referente ao centro de saúde, temos unha reunión coa xerencia da área sanitaria o mércores día 10 ás 11 da mañá e decir que en ningún momento se está deixando de prestar ningún tipo de o mantemento se está facendo igual hasta que cheguemos a un acordo e para iso esta reunión van a estar diferentes persoas para ver esta problemática que temos e buscarlle unha solución. Así que pasamos aos rogos e preguntas. Bueno, non sei se empezar coas novas ou se seguir coas do outro día. Non sei se será mellor que contesten vostedes o día seguinte porque me parece moitísimo máis interesante despois do que acabamos de escoitar aquí. Bueno, en relación coas queixas de... Bueno, queríamos decirlles si en relación a todas as preguntas que fixemos de servicios, en relación con rebacheos, en relación con alumeados, puntos de luz, entendemos que o solucionaron todo neste mes. Cando lles toque contestar, si quieren non lo contestan. Bueno, no, las de hoy vamos a deixar para o final, que son máis interesantes. Bueno, queríamos preguntarlle á concelleira de Deportes en relación con unha solicitude da Asociación de tenis deste Concello que solicitan que se axuste a iluminación ou que se lle autorice á propia asociación para que procedan a súa reparación. Quero dicir, que asumirían eles. Que ten pensado facer este goberno co club de tenis, co grupo de tenis ao respecto, non? Queríamos preguntarlle tamén existen numerosas queixas sobre limpeza viaria, si se tomou nota da solicitude de limpeza do camiño en Avenida da Porta do Sol, si non se tuvo, que se teña. Tamén en unha solicitude de acondicionamentos nos camiños e terreos, no camiño de Bullos número 2, en Chamoso, solicita este veciño a adecuación das conetas e de recollida das augas, si se fixo algo ou si se ten pensado facer. Despois, tamén preguntar sobre unha solicitude dunha instalación dunha sinal de stop na esquina de Rúas Cañotas coa Rúa Santiago, si se vai a solicitar, si se vai a instalar. Tamén trasladarlle o que xa lle dicíamos no anterior pleno, as numerosas queixas que existen co tema dos recibos da taxa da basura, si vai existir algún tipo de revisión, si por parte deste goberno son coñecedores de todas as reclamacións, non só o que se están presentando a nivel municipal, sino a nivel xa estatal, autonómico, e en relación con este asunto, e se teñen pensado facer algo, algunha consulta, incluso está falando de que pode chegar a ser incluso unha imposición esta subida ilegal ou de algúns concellos onde non existía esta tasa, que se impuxo agora, pois incluso poden declarar a súa ilegalidade. Se o están estudiando ou se simplemente van a deixar que corra, que os veciños paguen 3-4 facturas xuntas e estes importes. Tamén se vai a facer algunha revisión ao respecto con esta tasa, porque, como tamén vendín aos veciños, a recollida non é igual en todos os lugares, e se se vai facer algo ao respecto, non? O Partido Popular xa se mostrou totalmente en contra de imposición deste tipo de tasa, pero preguntamos de aquí ao Goberno, xa que está coa revisión delas, se vai a facer algo ao respecto. Despois tamén existen varias queixas de varios veciños en relación co camiño de volta de Vilanova, 22 en Sillobre, varios veciños que din que están en penosas condicións, e se se vai a facer algo ao respecto, se se vai a reparar, cando se vai a reparar, non?
Tamén preguntarlle se xa se reparou unha fochanca que existía no río Cádavo. Igualmente, trasladamos do principios do mes unha reclamación que se repite sobre unha serie de fochancas que existen na Avenida Naturais nas beirarrúas, a altura do número 52. Tamén saber se se lle vai facer caso solicitado por unha veciña na que solicita que se proceda a modificar a ubicación dos referidos contenedores de recollida da basura. Eu creo que xa presentou esta instancia en algunha ocasión antes das execucións da obra en Antonio Montero. Tamén preguntarlles sobre as filtracións que se están a producir no garaxe do número 46 ao 48 de Marqués de Figueroa, a través da beirarrúa lateral esquerda, que presentaron reclamación e que xa o puxeron con coñecemento do Concello, se o Concello se vai a facer cargo, se está facéndose cargo, o que ten pensado facer. Tamén a Comunidade de Propietarios da Avenida do Mar, 3738, solicita que se adopten medidas urxentes e definitivas para evitar novos atascos na rede de saneamento e que se proceda a reposición completa da beirarrúa, rexistros e a adaptación da rede. Isto entrou o 18 de novembro de 2025. Queremos preguntarlle ao Goberno se ten pensado facer algo, se xa está traballando en eso ou cando pensa facer. Tamén preguntarlle sobre a solicitude dun espello ou un cambio de sentido nas rúas para a mellora da visibilidade viaria entre as rúas Casal, de Sandulfe e Monte da Cancela, que é unha solicitude tamén que entra por rexistro, e se existe algún estudio ao respecto, se ten pensado facer algo. A Agrupación Veciñal de Urbanismo solicita unha reunión co Goberno Municipal. Queremos preguntar se esta reunión xa está convocada, se xa se celebrou, se non se celebrou, cando se vai a celebrar e que se nos informe. Vemos tamén, por rexistro de entrada, un convenio de colaboración entre o Concello de Pontedeume e o Concello de Fene en materia de personal, se nos pode dar algunha información ao respecto que non se nos trasladou na comisión. Tamén vemos por rexistro unha comunicación, un recordatorio importante, así como podemos ver, sobre o traspaso de competencias en materia de costas que afecta aos municipios costeros, evidentemente a Fene o afecta, que serán as competencias asumidas ahora pola Comunidade Autónoma, pero a pregunta seguinte, por que un recordatorio importante? Por que pon eso no rexistro de entrada? A que se debe? Que ten que facer o Concello? A Secretaría Xeral de Financiación Autonómica e Local insta a esta corporación local a que aprobe medidas estruturais de aumento de ingresos e de reducción de gastos que garanticen o período medio de pago dos proveedores. Queríamos preguntar tamén ao señor concelleiro de Facenda, que vemos un período medio de pago de 74,14. Non sei se felicitalos ao Goberno, porque realmente son vostedes moi estables neste aspecto. Desde que chegaron non cumplen nin pa tiros os 38 días, 74, pero ademais ahora está un ritmo bo, 81, 74, 89, bueno, están aí na media B. Se ten que ten pensado facer, que eu creo que esta pregunta xa a fixemos tantas veces e nunca fan nada, que teñen pensado facer para cumplir coa normativa e pagar no período medio de pago aos proveedores, tal e como establece a lei, nos 38 días. Vemos tamén un escrito de Telefónica que entrou o 25 de novembro que lle di o Concello que, dado o tempo transcurrido sen recibir as súas noticias e sendo a referida instalación de urxente necesidade, reiteramos a nosa petición, solicitándoles que sirvan contestación. Entendemos que isto é unha solicitude de licencia ou dun permiso. Por que non se contesta a unha reparación, ou sea, a unha instalación de urxente necesidade a Telefónica? Como a outra persona. Tamén queremos preguntarlle, hoxe a veciña de Fene, que interveu aquí ao principio, leounos un informe unha notificación da valedora que recibiu no día de hoxe.
Por que non lle contestan vostedes a valedora? Son reiteradas veces as que a valedora lle require documentación, informes, e ustedes nunca cumplen en tempo e forma. Non contestar aos requerimentos da valedora pois supón un incumprimento moi grave que pode traer consecuencias para o Concello e, polo tanto, para os veciños e as veciñas de Fene. Vanlle contestar a valedora? Cando lle van a contestar en relación coas queixas do servicio do SAF? Outro veciño tamén lles pon en coñecemento, que xa non é a primeira vez, que na zona de Sillobre, que unen os lugares da carretera da Calzada, o Valado, Camiño Río de Sá, están sin alumbrado. Si van a reparalo ou que teñen pensado facer. Tamén queremos trasladarlle desde aquí que leva a Rúa Tellerías bastantes días apagados e polo que lles transmiten os técnicos deste Concello, se non é así, non o corrixen, que debido ás obras que se fixeron ali, é que é moi difícil reparación. Se non é así, pois non o corrixen e, por favor, procedan á súa reparación, porque xa van moitísimos días nesa situación, non? Tamén existe unha solicitude a nome de Por Máis Vida, que lle solicita que se proceda a revisar e amañar o sanitario da antigua escola, que debe ser onde teñen eles a sede, se xa se fixo ou se ten pensado facer. Tamén o Xulgado de Paz, personal do Xulgado de Paz e Rexistro Civil, pois lles comunica humidades no baño e solicita a limpeza de arranxo, e entonces queríamos preguntar que teñen pensado facer ao respecto. E entonces aquí vamos... tamén vemos unha serie de recursos e alegacións fronte á liquidación do Provisional de Aguas de Galicia do Cano, e, queríamos saber se van se resolveron algo, se lle están contestando en tempo debido á xente. E tamén en temas de personal, pois vimos varias, por rexistro de salida, varias circular, comunicacións internas e en concreto a varios traballadores, que non vamos a reiterar aquí os nombres, pero se se deben a algo en concreto, simplemente era para darlle unhas instruccións. Queríamos preguntarlle, se ben é certo que o concelleiro de Policía fai 2 plenos nos contestou a esta pregunta, pero visto que pasou hoxe vamos a volver a reiterar, que teñen pensado facer coa prórroga da Comisión de Servicios do axente que está en Comisión de Servicios en Ferrol. Recordamos a resposta que nos dou o concelleiro de Policía. Hoxe entrou por rexistro de entrada do Concello de Ferrol, non que lle di para que confirmen esa comisión de servicios. Non se entende moi ben, entendemos que a resposta será a que deu o concelleiro, porque se non hai efectivos en Fene, non podemos permitirnos ter a traballadores de comisión. Pero ustedes nos contestarán. Queríamos preguntarlle á señora alcaldesa se vai a ser o habitual que todas aquelas persoas que pidan a palabra, ou será a carta, que interveñan ao principio. Queremos sabelo, porque tamén queremos informar a xente que veña aquí. Nos gustaría que houbera un criterio, que non fora bailable, porque usted está pedindo orden todo o día e nós tamén o queremos. Entonces, claro, se non hai unha seguridade xurídica de como van as intervencións, será a criterio seu, quen falará primeiro e quen falará de último. E entonces nos gustaría que non la aclarase, se vai a ser sempre, non nos faga referencia, si que yo pido, nin a persona que falou hoxe, nin os 2 señores que tuveron os 2 últimos que interviron, que aguantaron o pleno durante 2 horas. Non facemos referencia a nadie en concreto. Queremos saber cal vai a ser a maneira de proceder. Nin siquiera o señor Toñín, que nos acompaña cada pleno, e pregunta ao final. Ou se vai a ser a carta do usuario. Nos gustaría que non lo aclarase. Tamén, en relación coas dacións de conta, nos deu traslado a señora alcaldesa dun informe emitido pola Secretaría deste Concello.
Moi ao contrario do que vostede nos dixo na dación de conta que non se podía intervir, a señora secretaria non lle está dicindo eso. A señora secretaria está dicindo que é algo potestad da alcaldía. E entonces queremos entender que usted, despois de 40 anos de democracia que existen, bueno, 40, Dios mío, existe máis, gracias a Dios, despois de, desde o ano 77, 78, que se constituíu o pleno, que se podía intervir, vou estar falando da miña experiencia de 2007, no que tamén estaba o señor Polo, o resto, a maioría, bastante tamén, pero se intervía nas dacións de contas, usted, polo que entendemos, e do informe xurídico, se debía que usted non vai a deixar intervir nas dacións de contas. A costumbre tamén fan lei. E nos agradecemos que nos dera traslado deste, porque moi o contrario do que usted manifestou é unha potestad súa. E yo din aquí clarísimamente. E usted permite ou non intervir nas dacións de contas. Entendemos, como xa levamos uns plenos, e este xa costamos co informe, que non vai a deixar intervir. Despois, en relación coas anteriores preguntas, non sei se é mellor que usted xa conteste no pleno seguinte porque é bárbaro. Eu creo que ustedes tomaron nota do que lles conviña, non? Por unha parte, co tema da Praza Verde empezamos casi polo final, non? A señora concelleira de Medio Ambiente nos consta aquí por que tal os árbores. A pregunta non era esa, señora concelleira. A pregunta é que ten pensado vostede facer coa situación tal e como está. E usted, na súa intervención, nos fala de que vai a facer unha intervención nun proxecto con mobiliario con tal contuma, que aplaudimos. Con que cartos, señora concelleira? Tamén nos gustaría que se nos aclarase, porque o concelleiro de Servicios, que a pregunta que era se se iban a repoñer os árbores e se se lle iba a dar algún tratamento a esa plaza, di o concelleiro de Servicios que está estudiando distintos materiais para facer na primavera de 2026. Señor concelleiro de Servicios, as xeadas veñen agora. Vai a facer vostede algo coa Praza Verde para que a xente non resbale? Na primavera xa hai algunha xeada, pero xa ven aí o verano bo tempo. O ten que facer xa. E dixo vostede, literalmente, é un tratamento con un custe moi elevado. Sabe por que yo pregunto aos dous en concreto? Porque a súa compañeira leva un proxecto que vai a facer, non sabemos cando nin como, non lo aclarará ahora, queremos saber o importe, cando vai iniciar usted esa licitación e cando ten pensado executalo. E que o concelleiro de Servicios que nos diga se falan do mismo, se fala de outra cousa, que nos informe. En canto ao concelleiro de Urbanismo, tamén lle quedou por contestar outro día, bueno, que si é certo que existen licencias solicitadas de máis dun ano sin informar. Queremos preguntarlle tamén si é certo que os certificados de calificación urbanística que existen moitísimas queixas que tardan meses en emitirse, si isto é verdad e si é verdad que procedan ustedes a subsanalo. Si é verdad que en materia de vivendas que existen polo Concello, si é verdad que desde a área de urbanismo se lle está dando información aos distintos compradores de que non se pode facer absolutamente ningunha obra nas vivendas que estén dentro dun área de planificación urbanística. Tal cual como que se lle está dicindo que ni siquiera obras de conservación e mantemento. Eu entendo que non é verdade, pero si usted non lo pode aclarar. Tamén o concelleiro de Facenda se facían preguntas o outro día en relación ao orzamento e non nos contestou nada. E as ordenanzas. Xa lle preguntábamos antes, que vai facer coa ordenanza do lixo? A vai a modificar, está nas súas más, bueno, neste pleno, traer aquí a modificación. Que conte co voto do Partido Popular para modificala, rebaixala, anulala, etcétera, etcétera. Despois, o concelleiro de personal, queríamoslle preguntar se é consciente que somos o único concello, de toda a ría no que os traballadores e as traballadoras non van a ter carreira profesional. Tamén se é consciente de, xa non só a nivel policía local, sino a nivel outros departamentos,
A xente non quere estar aquí, a xente vaise deste Concello. Despois tamén queremos preguntarlle ao concelleiro personal que fai como unha escisión, e non me queda nada máis, pois sí, lle queda algo moi grave. Lle queda o tema da inspección polo control horario. Lle preguntamos no anterior pleno e neste, por rexistro de entrada, lle chega outra reclamación. Que pasa aquí? Inspección a un Concello, Inspección de Traballo e Seguridade Social por falta de rexistro na xornada personal, dilixencia aos veciños cando vai a cambiar unha ventana, dilixencia aos veciños cando van a pintar unha porta, e a dilixencia primordial para cumprir coa lei e o control horario, que é fundamental para non controlar, senón para respetar os dereitos dos traballadores, neste Concello non se cumple. Nos informa sobre esa inspección, se existe sanción, se se presentaron alegacións e en sentido do que vai. En relación coa denuncia da veciña do Bar Carballo, señor concelleiro, creo que usted non nos está a contestar tampouco o que nos lle preguntamos. Lle preguntamos cantas denuncias se recibiron neste Concello. Usted non nos lo di. Usted nos di que esta señora falaba coa Garda Civil, porque non había policía de noite. Hasta aí o entendemos. Pero é verdade que neste Concello non existían denuncias. E usted di que se puxo en contacto a Policía Local de Fene coa Policía de Narón e nese momento cerrou o bar. Eso acaba de dicir vostede neste pleno. Pero as denuncias desta señora non veñen de fai 6 meses. Veñen de fai moitísimo antes. Non porque nos as teñamos diante, sino porque as víamos por rexistro e porque a propia señora intervindo neste pleno, ao final, yo dixo a vostede, ela máis o seu fillo. Pode facer o favor de decirnos cantas denuncias se recibiron neste Concello e que trámite fixeron vostedes. Tamén queríamos preguntarlle sobre a queixa do SAF. Outro día a señora intervinte nos amosou unha folla na que lle reducían, porque esa pregunta tamén ya facíamos no anterior pleno, lle reducían as horas de 30, tiña 90 horas e lle daban 30 horas, lle reducían, lle reducían 30 horas, de 90 quedaba en 60. E tiña un documento, algo que é totalmente ilegal, firmado, según ela, nos amosou aquí, por a empresa privada, a señora e unha traballadora deste Concello, un traballador, o sea, personal municipal. Lle preguntábamos outro día se iso é certo. Eso tampouco non nos contestou vostede. Despois, en canto á ronda queremos preguntarlle a este goberno se son coñecedores do informe dos redactores do plan, co que vostede estuvo traballando, co que o seu compañeiro concelleiro de urbanismo estuvo traballando. Ese informe do ano 2010 xa lle di que é unha utopía a Rolda Oeste, que vai supoñer unha carga para o Concello. Solamente lle pregunto se é coñecedor, me imagino que sí, porque usted estuvo traballando neste tema e está aí o pé do cañón. Por certo, o plan, para cando? Déixese de Rondas Oeste, isto é un rogo que lle fago eu, que lle fai o Partido Popular e poñese a traballar no plan de urbanismo. E recupere ese informe que lle din que é unha utopía. Era viable, era unha utopía xa no ano 98, temos menos población, que lle explica perfectamente o que vai supoñer para as arcas municipais, cada vez menos población, temos unha autovía aí ao lado e inviable total. Pero, de todas maneiras, usted non ceje no seu empeño da Rolda Oeste, que eso lle queda moi ben para a pancarta, pero para cando o plan do urbanismo. E, en todo caso, esa Rolda Oeste que ustedes propoñen, como nos vai afectar no plan? Porque o mellor nin o teñen vostede valorado. Despois, preguntarlle, quedamos anonadados, señor concelleiro de servicio. Usted é consciente do que acaba de decir neste pleno? Outro día,
lle preguntábamos por uns contratos de alquiler que levamos moitísimos plenos preguntando do que o señor Adán na Comisión de Servicios doulle traslado aos concelleiros do Partido Popular. Lle fai unha pregunta como siendo galego e dice usted, ai, sí, que yo vou a dar ahora. E lle dá usted un papel que lle di vostede, hoxe neste pleno, que é un boceto. Pero, ¿dónde está o contrato? O señor Polo contestou que existía un contrato de aluguer. Con isto eu creo que o estou dicindo todo sin decir nada. Isto é gravísimo. E consejo vendo que o mellor para mí non teño. Debía ter máis cautela co que vostede di. O seu compañeiro dixo que existía un contrato nun expediente extrajudicial de crédito. Ese contrato se pediu e nos dixo a señora alcaldesa que se nos iba a dar traslado. Pasaron os meses e non se nos deu traslado. O concelleiro de Facenda dixo que cada un daría traslado nas súas comisións. E usted deu traslado deste contrato, como así se recolle nesa comisión, e se pode ver e escoitar. E ora usted di que isto é un boceto. Pero grave, grave, grave. E non grave político. Grave en outro aspecto. Nos vamos a... Non sabemos xa nin que preguntarlle, eso sí, que nos den traslado do contrato, o boceto, non? Di usted. Pois aminaremos. Na comisión usted di contrato e usted é o que dá. E preguntaremos por ese contrato ou ustedes o aclararán aquí ou donde teñan que aclarar, pero onde logo que é gravísimo. E despois preguntarle tamén ao concelleiro de Facenda para que xa non haxa máis errores, que di o concelleiro de Facenda que quedaron 3 facturas sin meter no extrajudicial. Nos gustaría, para aclarar e o fío desto que acabamos de preguntar ahora ao final, si esas 3 facturas son as do 23 de abril de 2025, 26 de abril do 2025 e o 4 de xuño de 2025 correspondientes a Autopeixa SL. E nos gustaría que nos la aclarara. Sabe usted por qué? Porque cando usted o explicou, interveu o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o señor Polo, para decir que estas facturas non se introduciran porque a persona que as tiña que firmar, que se non escoitei máis, era Antón o Xardiñeiro. Antón o Xardiñeiro estaba jubilado. O Xardiñeiro, solamente temos un. Non creo que sea vulneración de datos, porque só temos un. Pero o Xardiñeiro, que se xubilara. Cando este boceto, según di usted, que sabe perfectamente que usted o presentou como contrato, porque así lle deron traslado, o firma outro traballador e non é o Xardiñeiro. E este contrato leva data de 22 de novembro de 2024 e está firmado por un traballador deste concello que non é o que dixo o voceiro do BNG. E entonces, si estas facturas, estas 3, que nos lo va a aclarar o señor concelleiro de Facenda, son as que estaban antes dese recoñecemento extrajudicial de crédito, o traballador que firma estes documentos que usted nos deu na comisión non está xubilado. Está en activo e encargado. Non hai máis preguntas. Partido Socialista. Vamos a ver. Antes, a concelleira de Medio Ambiente, en contestación a unha pregunta deste grupo municipal sobre a Plaza Verde, falaba de que, ou nos anunciaba de que ia haber unha remodelación de toda a plaza. Ben, nos lle facemos un rogo, que recupere a plaza para os veciños de Fene. Toda a plaza.
que faga un esforzo e recupere toda a plaza, que non se faga negocios con espacios públicos permanentes. Eso é un robo. Esperemos que teña vostede a forza e a intensidade suficiente como para conseguirlo. Ao concelleiro de Seguridade, me gustaría trasladarle outra vez de novo o rogo que me temo que me voy a xubilar e non vai traer vostede a ordenanza de circulación. Estivo en exposición pública, pensei que iba a vir para este pleno, pero cando vin que en comisión non se traía, dixe, bueno, pois a mellor será para xaneiro, a ver se é para xaneiro. É que senón a mellor xa non estou para febreiro. Ben, me gustaría verla. Vale, perdón. O concelleiro de Urbanismo nos anunciaba, a veceira do Grupo Popular na súa intervención falou dunha reunión que había entrado por rexistro da Plataforma pola Defensa do Urbanismo en CEN e tal. Entón, lle transmito ao concelleiro de Urbanismo se xa marcou esa reunión, se nos pode informar que día se vai levar a cabo. E logo, lle vou facer un rogo á concelleira de Obras. Mire vostede, temos pendente unha actuación no Camiño do Tenreiro, en Maniños. Aproveitando esta actuación, que se levará a cabo máis tarde ou temprano, temos a Rúa Unión, que pasa por diante do campo de fútbol de Maniños, en un estado lamentable, pero moi, moi lamentable. Entón, por darlle continuidade ao Camiño do Tenreiro, como entronca coa Rúa Unión, non sería malo ir pensando en unha actuación a través de POS ou, como vostedes vexan, na Rúa Unión. É unha proposta. Lle vou facer tamén outro rogo, que no Camiño dos Tres Castiñeiros, que vai desde a Estrada da Palma hasta Boado, temos ese camiño con uns buratos que, con as choivas e as xeadas deste ano, moito me temo de que van medrar moitísimo, máis que os meus limoneiros, seguro. Entón, lles pido unha actuación, cando menos, de tapar eses buratos, neses rebacheos que están facendo, non sei se vostede falou de Limodre, de Maniños, pero por ali non pasaron porque paseo esta semana e siguen ali. Entón, cando menos, entenda que esta actuación evitará alguna demanda de algún veciño que meta ali unha roda dun coche e rompa, non? Un rogo máis. Para o concelleiro de Facenda, mire, na dación da execución trimestral do terceiro trimestre, na dación de contas, observamos que o remanente de tesorería para gastos generales axustado é de menos 965.164 euros. Considera vostede que este remanente negativo pode indicar que se necesitan maiores recursos futuros para atender ao exceso de gasto? Me gustaría que contestara, se é posible. Mire, a carreteira, a estrada da Fraga, que penso que todavía é da Diputación, me parece, non? Ou xa non la transferiron e non me din conta. Non, sigue sendo da Diputación, verdad? Vale, xa o supoñía. O digo porque hubo unha actuación que levou estas semanas, que todos xa sufrimos, vostedes, nós e todos os veciños, pecharon o traballo con formigón. Non sei se vai quedar así, non sei se lles vai obligar a que o poña en condicións. Eu considero que antes de que nos pasara a Diputación esta estrada, esta rúa, mellor dito, pois que fixera unha actuación á empresa que fixo ese traballo, porque non creo que a Diputación vai a estar moi contenta se lle pedimos a eles que o fagan, non? Entón, eu lles pido que se interesen porque isto quede en condicións
tal e como estaba antes de facer a obra. Mire, na Xunta de Goberno Local, na última que tiveron vostedes, da cal nos deron conta a través do portal da Deputación deste mes de novembro, hubo unha adxudicación, un contrato de servicios por conservación, mantemento e limpeza de espazos asardinados e zonas verdes do Concello de Fene. Está moi ben, a verdade é que lles digo que a nós nos gustan que vayan sacando contratos cantos máis mellor, non? Para que non haxa logo reparos suspensivos, etc. Ben, pero a ver, saben vostedes que me gusta, se me dou un conta, me gusta o rigor. Entón, lles vou dar un apunte, nada máis. Cando empezo a ler a adxudicación, a mesa de contratación e tal, observo que cando se lee o sobre B, lle dan 35 puntos, estos son os criterios avaliables mediante xuizo de valor, e o máximo que se lle podía dar era 40. E lle dan 35 puntos á empresa que levou o contrato. E despois lle dan 100 puntos polo sobre C. Pero cal é a miña sorpresa cando sigo lendo, e resulta que na resolución pon que a empresa se lle deron 140 puntos, cando se lle deron 135. Entón, eu diría de corrixir isto. E non me equivoco porque o leín 3 veces, pero bueno, como últimamente teño que utilizar gafas de presbicia, a mellor sí que me equivoco, non sei. Pero lles pido que miren isto porque se por un lado poñemos que lle damos 35 puntos e logo na resolución aparece con 40, algo non encaixa. E menos mal que foi a única empresa que pasou o concurso, porque se houbera alguna máis por aí moi preto deles, a mellor había algún recurso, etc. Mire, atopamos nesa Xunta de Goberno Local, que nos parece que é moi productiva, estas xuntas que nos mandan vostedes, unha aprobación dun pagamento dunha sanción en relación á acta de infracción por incumprimento do artigo 34.9 da Lei do Estatuto dos Traballadores. Pero a dixo vostede xa? Vale, é que dixa, a mellor non me din conta, estou repetindo a mesma pregunta, vale. A Inspectora de Traballo detectou que non había un rexistro de xornada durante unos meses do ano 2024. Bueno, non vou abundar, teño aquí bastante para ler, pero como o pleno se está alongando bastante, bueno, o que hai que dicir é que este non levar o rexistro ao Concello lle costou 450 euros porque pagou antes de tempo, con anticipación, por así decirlo, e non tivo que pagar 751. Vostedes aprobaron pagar 450 da sanción. Pero a pregunta que fago é, cando non funciona o TANCITE, que é o sistema de rexistro, non teñen vostedes ningún plan B? Quero dicir, porque alguna outra vez vai pasar isto, e vamos a seguir tendo inspeccións de traballo. Eu lles pido que aclaren se teñen un plan B, se o teñen porque non se levou a efecto. E se non o teñen, que por favor que o poñan, porque non estamos en que isto pueda volver a ocurrir. A verdade é que non é unha cuantía importante, pero é que a falta é considerada grave por traballo, por inspección de traballo. Entón, bueno, mire, lles vou facer un rogo tamén. Aprobaron vostedes o pago do segundo trimestre do programa de Xantar na Casa, un programa que me parece do mellorcito que podemos ter. A cantidade é que me parece pequena, moi pequena, 1.146 euros. Entón, vas lendo todo e resulta que te atopas que hai moitos xantares, pero non poñen cantos usuarios hai, ou por menos eu non o vin. Me gustaría, se cando poida vostede, se nos pode informar de cantos usuarios están facendo uso deste programa, que para mí me parece magnífico, sempre o considerei. E lle vou facer un rogo con respecto a este programa, é que, por favor, se publicite o máximo posible entre os usuarios do Departamento de Servicios Sociais. E, ademais, se publicite a través dos canles normais dos centros
do ambulatorio, do centro de maiores, etc. Porque eu teño o convencemento de que moita xente non sabe que existe este programa e por iso non están facendo uso dele. Entón, eu lles pido a máxima difusión, incluso, ainda que eu non son capaz de sintonizar, por Radio Fene. Incluso por Radio Fene. Sei que se fai, pero canto máis mellor, porque a verdade é que a mellor, non sei, para mellor hai 4 persoas nada máis facendo este uso, porque se son 3 comidas ao día, desayuno, comida e cena, eu pola cantidad de xantares que había, non lle dou máis de 3 persoas facendo uso, en unha poboación de 12.530 habitantes. Parece poquiño, se son 3. Entón, que non quede porque o Concello non teña o pulso de publicitarlo o máximo posible, dentro da población que pode facer uso dele. Perdón. Mire, tamén vimos nesta Xunta de Goberno Local que vostedes aplazaron o abono do IBE do aparcadoiro de aquí de Perlío, da Rúa da Fraga. Entón, pois a verdade é que falan aí de que están pensando en levar adiante pois un novo contrato ou algo así, non? Entón, bueno, se nos poden aportar un pouco de luz sobre iso, en que están pensando vostedes, o digo porque, a ver, se eu aplazo un pago dun IBI que o propietario ou os propietarios xa pagaron en outubro, se xa o pagaron é que o teníamos que pagar, entendo. Podemos aplazar o seguinte, ou podemos intentar negociar para o seguinte ano, pero isto entendo que hai que pagarlle xa aos propietarios o IBI. Non sei como aplazarlo e por qué, pero bueno, se nos o poden explicar. E mire, vostedes nesa mesma Xunta de Goberno Local fan relación a unha relación de facturas, la número 68, por importe de 108.660 euros. E vemos aí dos facturas que vemos que teñen moito retraso. A verdade é que unha é del 1 de abril del 2025, que la estamos pagando en diciembre, por importe de 2.015 euros, de un proxecto dunha cuberta en Curros Enríquez, en Maniños, non? E a outra é do 28 de febrero dunha reparación dun martillo Makita, non? É unha cantidad inferior, de 152 euros, pero, a ver, que levemos atraso en facturas, podemos... sobre todo a do proxecto da cuberta de Curros Enríquez. Hombre, se encargamos un proxecto, pois habrá que estar, e xa non lo entregaron, habrá que estar pendente de pagarlo, non? Digo máis que nada porque estas persoas viven e traballan en Fene, non? E os cartos, 2.000 e pico euros, supoño que a todo mundo lle fai falla, non? Para vivir. Aparece tamén unha factura, e aquí sí que lles pido que expliquen cal é o asunto. Aparece unha factura de 2.348 euros referente aos honorarios de procuradora no asunto 225/2023 contencioso Ferrol. Se non poden agora, Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, tal, non? Pois máis adiante, cando vostedes poidan. Mire, na Rúa Meñeiral, se nos queixaron algúns veciños, vai polo tema da limpeza de rúas, non? Que parece ser que non se limpia con a asiduidade que se debería de limpar, e, bueno, eles consideran que non é así, non? A parte, temos que, vostedes saben que hai moito tránsito agora, desde que cambiaron o sentido da Rúa Antonio Montero, evidentemente a xente pasa pola Rúa Meñeiral, cruza pola Rúa da Paz, para chegar a Antonio Montero. Pois ali, na Rúa da Paz, hai un burato que se está medrando, pero cantidad. E co tránsito que ten agora mesmo esa rúa, que antes non o tiña, evidentemente, pero desde que se puso a Rúa Antonio Montero con outro ordenamiento de circulación, pois está soportando algo que deberíamos de reparar no centro de Fene, non deberemos de ter un foso ali, digo eu, non? Porque podemos chegar a ter un foso. E ao mesmo tempo lle fago... A mí que lle fago o rogo de que ese burato se adecue para o tránsito rodado, tamén lle fago
un roubo, é que hai unha arqueta, un rexistro de recollidas de aguas na rúa Meñiral ao final da rúa, mesmo cando está xa chegándose ao límite da... Sabe vostede que é unha rúa que termina... Bueno, pois ali hai unha, mandaronme uns veciños unhas fotos, apózase agua, non traga agua, aí había que meter algo para que discurriera agua e estivera en condicións, non? Bueno, agradezo unha vez máis á concelleira do PP que me evitara facer tantas preguntas dos rexistros de entrada do Concello. A verdade é que vostede últimamente me písame casi todas. Ben, pero mire, a última pregunta. O día 29 de novembro apareceu unha noticia na Voz de Galicia referente á Policía Local de Fene. A verdade é que esta noticia preocupounos. Mas nos preocupou cando veciños se acercaron aos distintos membros deste grupo amosando a súa inquedanza en el sentido de que, oye, pero que pasa e tal, non? Sacamos hoxe unha nota de prensa que, bueno, hubo quen lle deu máis, hubo quen lle deu menos visibilidade, quero dicir, dos medios de comunicación que a publicitaron, non? De esta nota de prensa que sacamos, sí que nos gustaría solicitar ao concelleiro de persoal que intente o máis urxente posible, se é posible, levar a cabo unha xunta local de seguridade para ver se de verdade esta situación de ter 9 axentes nada máis nos perxudica en canto a seguridades. Si existe este análisis, cando o fagan, que nos lo transmitan. Con relación a unha pregunta que lle facía a voceira do Grupo Popular en canto a un axente da Policía Local que está en comisión de servicios, entendo que si nada máis que temos 9, para xaneiro, se vence a súa comisión, volverá a este Concello. Non sei se vostedes xa teñen plantexado a volta deste Concello. Xa saben que este grupo nunca se manifestou a favor da concesión da Comisión de Servicios, sobre todo porque desde aquela xa sabíamos que tiñamos dificultade en ter a plantilla ao 100%. O ideal sería tela ao 100%, pero bueno. O que nos preocupa tamén, sei que o concelleiro xa o manifestou alguna vez, tamén lle dicimos desde este grupo en alguna comisión, recollendo as súas palabras, de que co tempo vamos a ter algunha xente máis en segunda actividade, non? Entonces, as segundas actividades xa sabemos que non se cubren, non? Co cal o problema pode medrar de cara ao ano que ven, non sei. Ben, nos gustaría que aportara a máxima luz posible sobre este tema. Bueno, disculpen que as tiña aquí anotadas e se me pasaron pola cor das letras, basicamente. En canto das licencias, preguntaron que como iban, que había licencias con máis de 2 anos de retraso. Na comisión deste mes, na comisión de final de mes, levaremos todas as licencias e comunicacións previas que se le van dado no semestre. En xuño deuse conta do primeiro semestre e agora daremos conta do segundo semestre, onde se pode ver que efectivamente hai algunha licencia que vai con retraso e hai moitísimas que se dan en prazo, tanto comunicacións previas como licencias de obra. E ao respecto deso, tamén hai que ter en conta que hai 3 partes. O promotor, o Concello e as autorizacións sectoriais de outras administracións. Entón, nin todo é imputable ao Concello, nin todo é imputable a outras administracións, nin todo é imputable ao promotor. E ás veces é aos 3, ás veces é a unha das partes, e hai que ver caso por caso. Hai cuestións, ás veces, que hai X obra que necesita un permiso de ADIF, nos pasa nas obras municipais, e pasa cando un terceiro ten que solicitar ese permiso. Cando ten ese permiso de ADIF, xa pasou todo. Entón, claro, pasou un ano, sí, pasou un ano, e hai casuísticas dese tipo.
pero, bueno, en todo caso, se dará conta na comisión porque a día deste pleno o departamento non tiña feito eso, a previsión era facelo 6 meses e se dará conta a final de ano. E depois, efectivamente, nós tamén estamos preocupados pola denuncia que se fixo por parte de unha traballadora por falta de... porque o tántice non funcionou por unha cuestión técnica do propio programa, por un problema de actualizacións, houve un momento no que non funcionou. E houve unha traballadora que denunciou esa cuestión e, claro, nese momento non funcionaba, a Inspección de Traballo revisou. A alternativa ao tántice, follas de control horario en papel e que se facture de cada servicio o leve. E hai que recoñecer que en ese caso concreto desde a dirección do departamento non houve a axilidade de decir vamos a firmar de que estamos. Non houve. Entón, claro, chega a Inspección de Traballo e efectivamente é algo non frecuente no Concello. Os traballadores e traballadoras do Concello veñen a traballar normalmente e as ausencias normalmente tamén se excusan e se xustifican correctamente. En todo caso, cada un dentro das súas facultades pode exercer os seus dereitos e, evidentemente, de 100 e pico traballadores e traballadoras do Concello, fixo un. Se o fan os 118, igual había 118 expedientes de infracción, o descoñezo. Contestaremos no próximo pleno. Damos por rematado o pleno de hoxe e temos unha... Toñín.